Son moitas as vantaxes que suporá a incorporación dunha ambulancia medicalizada con base no Hospital do Barbanza. A máis importante, a reducción dos tempos de asistencia, que en caso de emerxencias son clave para a evolución dos pacientes. O que conseguimos con isto é que a asistencia aos doentes sea moito máis rápido. Entón, as patoloxías tempo dependentes, se vou poñer un exemplo, o ictus, cando sufría un ictus, que é unha patoloxía tempo dependente, antes a segunda consulta iba en silla de rodas, e con isto conseguimos que o doente que vaya a segunda consulta despois de sufrir o evento vascular que vaya camiñando. O conselleiro de Sanidade desprazouse ata o Hospital Comarcal para supervisar a posta en marcha deste servizo, dotado do máis avanzado equipamento técnico e un equipo composto por un profesional médico, enfermeiro e técnico de emerxencias. Positivo e sanitario medicalizado, no, de alta complexidade, no, con tamén unha capacidade para responder de maneira áxil, no, cualquier urxencia ou emerxencia médica, no, un equipo formado por médico, enfermeira e tamén por un técnico de emerxencias, non, a cobertura durante 24 horas, no. A base vai estar aquí situada de entrada no Hospital de Barbanza, no? E tamén aproveitar para poñer en valor o traballo do 061, no? O servicio mellor valorado por todas as galegas e galegos, no? Con unha puntuación de 94 puntos sobre 100, no? No ano pasado máis de 1 millón de chamadas, no? Con unha capacidade de resposta realmente espectacular, xa que o 94% desas chamadas pues, respondéronse en menos de 10 segundos, lo cual está moi ben, e creo que tamén máis de 360.000 movilizaciones, no? O que dá unha visión da magnitude do traballo do 061, no? A alcaldesa de Ribeira quixo agradecer á Consellería que dea cumprimento ao compromiso adquirido para dotar a comarca deste servizo longamente demandado. Para Ribeira, para o Barbanza, para min como alcaldesa, é un día moi importante, poderíamos dicir casi que histórico, conselleiro. Eu quero agradecer, pois, en nome de todos os veciños e veciñas desta comarca, e nomeadamente dos veciños de Ribeira, pois o gran esforzo da Xunta de Galicia, da Consellería de Sanidade, para poñer en marcha un servicio que leva unha reclamación histórica, digamos, de que pois por fin teñamos esta primeira ambulancia medicalizada do 061. A xestión da ambulancia dependerá do Servizo de Coordinación do 061, que decide os recursos a mobilizar en cada caso concreto. Estará operativa as 24 horas do día e dará servizo a unha poboación de máis de 75.000 habitantes dos concellos de Ribeira, A Pobra, Boiro, Rianxo e o Porto do Son.